Máis de 40 establecementos sumáronse a Summer Party que terá lugar este sábado en Noia. Esta iniciativa promovida pola Asociación de Empresarios Noia Histórica serve como punto de partida ás rebaixas do verán. Unha nova campaña de Noia Histórica que se celebra por primeira vez este ano, que é principalmente o comezo das rebaixas de verán, pero con un formato eh, novedoso, que é o que vamos a chamar a partir de agora o Summer Party eh, unha actividade eh, moi similar a outras que facemos ao longo do ano, como pode ser a Pin Fashion Noia ou o Sábado Negro ou a campaña de primavera, e esta en concreto pois é unha campaña eh, chea de actividades para o sábado día 30 co que se comezan as, as rebases de verán de, de Noia. Non? Os comercios participantes abrirán ata as 10 da noite e haberá diversas actividades de animación durante toda a tarde. Procederase ademais o sorteo dunha bicicleta entre as persoas que realicen compras nos establecementos asociados. O que estamos tratando é de dinamizar, como ben dixo Fran, o comercio xunto ca hostelería con un montón de actividades que vai haber por todo o casco, por las calles do casco, e un pouco buscando que se achega xente a Tanoia o, o sábado día 30, Eh, ademais das, das actividades que vamos a encontrar en todas as, eh, en todas as calles, teremos tamén o sorteo dunha bicicleta vintage, eh, algo novidoso, e tamén o horario que de 6 a 10, se si non me equivoco, que tamén é un horario bastante novidoso.